Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nos a Amadeo Serantes Núñez, que é o tesoureiro da Comisión de Festas de San Roque, de San Miguel de Deiro, en Vilanova. Bos días, Amadeo, gracias por virte aquí. Nada, buenos días. Quería comezar preguntándolle, pola festa máis coñecida que teñen vostedes ali, que probablemente a carreira das burras, non? Sí. Que ten, se non me equivoco, pois 150 anos ou máis de 100 anos. 100 anos fixo, non debe de 102 agora, non? 102? Sí, fixo 100 anos o primeiro ano que o collemos nós, que este é o terceiro ano, pois fará 103 este ano. E sabes algo da orixe da festa? Pois non, isto, sabe Dios os anos que ten iso, porque iso debe ser antigo. Eu xa, desde os anos que eu levo aí vivindo, acordo sempre, xa fai 45 anos, e isto ven de moitos antepasados para atrás. E di que é o terceiro ano que a organizaban ustedes? Sí. Como foi esa... Bueno, ben, o sea, collémola o primeiro ano non había que la fixera, collémola 20 días antes da festa, como a xente estaba moi pensando que non había festa, foi un boom, entonces terminamos moito máis rápido, en 20 días, que ao mellor ahora en un mes e medio que empezamos a funcionar xa, a preparar todo. Porque ahora xa están preparando a seguinte, cando vai ser a seguinte? A seguinte... A deste ano. É o 6, o 7, o 8 e o 9 de setembro. E preparan xa desde agora? Sí, estamos empezando xa a pedir pola parroquia, que empezamos onte a pedir. Empezamos, parece que con bastante bo pé, a ver o que... Vai ben a cousa. Sí, os veciños pórtanse ben, tampouco non exigimos moito tal, porque a cousa non está... Eso. Nos desearíamos facer un cartel moi bo pero, hai que limitarse un pouco, que a cousa está... Claro, temos tamén moita colaboración de casas comerciales, e moito, sabes, que é unha axuda moi importante. Vendemos lotería, unhas rifas é o que nos dá a vida, pero isto está todo disparado, todo. E que cousas podemos adiantar que vai haber neste ano? Pois vai haber, como sempre, o sábado os santos que están na iglesia baixaremos para a capilla, con un grupo de gaitas, despois o lunes a misa en honor a San Roque, pola noite a verbena, M5 e cabaré, e a procesión depois pola tarde, e o lunes é o día máis complicado. O lunes é o día das burras, xa... O ano pasado foi unha avalancha de xente que tal, que sí, que temos que estar un pouco preparados, porque case se nos foi das más, tanta xente, mas temos que ter todo moi ben controlado, porque pasa calquer cousa, eso. Pola noite xa temos tamén todas as orquestas, acordes a máis os alcar, e polo martes xa, o último día, trasladamos os santos á iglesia, procesión, habrá ali unhas mesillóns para convidar os veciños, a menos que queiran vir, e pola noite verbena outra vez, xa non me acordo, pola noite, Ritmo Xoven e... sí, outro grupo, pero ben, o sea... É máis complicado é o propio día da carreira, como é? Conteme un pouco como é ese día, como organiza, como é todo... Eso organizamos, ven un señor que xa nos trae os bichos dun pueblo cerca de Padrón, hai que inscribirse, todo vennos a acompañar Xacobo Pérez, que é o que é presidente dos burros de fariñendos, e, hai masculino e femenino, unha competición ali, alrededor dali do recinto da feira, da festa, e ben... Como é ese percorrido? Iso é, xunta a capilla, damos a volta ali por un camiño, o sea, por un alrededor, son sobre 200 metros, sí. E xa digo, para homes, masculino e femenino. Eso prepárense, quero dicir, os animais chegan ali, pero non están adestrados para a carreira, ou si? Non, que va. Eso, despois, cada un escollo que... O jinete escollo que quere. Non está... O jinete escollo que quere. Trae bastantes, o ano pasado trouxo, un camión delas, entón, lle sobraron algunhas, e, cada un colle a súa, nós tomamos nota do nombre do jinete e todo, o nombre do bicho, do animal, sí, o sea, pero, é moito follón, tanta xente, tanto... E, claro, nós agora tamén somos unhas persoas que casi nós somos os máis xóvenes, con 70 anos, imagínate. Esos que organizades. Claro, entonces, eso, temos que implicar ás mulleres, que estar facendo de comer, pois, estarnos ali axudando.
moito problema. Despois temos unha colaboración da directiva do equipo da Lide Deiro, que poñenos a cantina, o do sábado, por exemplo, encárganse eles de traer un DJ deses, un disco móvil. Os sábados xa non nos sacan moita faena de encima. Entonces, pois é un alivio. Despois o pouco da cantina tamén un follón, sabes? Eles encárganse de todo e punto. Non há... O sea, colaboración hai. O sea, hai da xente, hai colaboración. Ben. Claro, pero dicíame que cando colleron ustedes que non había quen organizara. Non había, non. A última comisión, que era tamén unhas chavalas dali, que, por cierto, fixeron tamén moi boas festas, pero cansáronse. Despois, claro, cada unha tiña o seu traballo, entonces tal. Nós collémolo, xa che digo, repito, foi de rebote, non se facían, o sea, non se facían. Sí, jubilados, todos, o sea, xuntámonos ali, os dali de alrededor da capilla, 20 días antes. Carai. Ten futuro, entón, a festa, cree vostede? Home, eu creo que sí, a festa ten futuro, o que pasa que nós tamén animamos a xuventud que colabora un pouco, porque claro, nós non te imaginas os kilómetros que facemos, iso xa non é ruta do colesterol, iso xa é ruta de patear, andar, claro, casa por casa, para pedir, iso é moi, claro, vamos uns por un lado, outros por outro, pero consta, a parroquia é bastante grande. E o día propio da carreira, supoño que o que vai máis xente, e vai xente, supoño que de toda Galicia. De todo lado, a isla, de Villagarcía, de todo, aquí creo que hai xente de todas partes ali. Non sei por que chama a atención, entonces, oye, eso é, bueno, sacar non se pode sacar, porque se sacamos eso creo que perde todo o mérito a festa de San Roque. É o que máis chama a atención. Sí, é o que máis chama a atención, sí. Suelen repetir, non sei se hai algunha que suela gañar varios anos Sí, seguidos. hubo unha aí que leva, o sea, desde que los estamos creo que ganou todos os anos. Non me acordo como se chama, bueno, é un dali, un chaval dali, ese produto dali da casa, ese non vende fora. Sí, esa é unha superdotada, ali xa leva ganado un montón de anos. Ca mesma persoa que a monta? Sí, sempre a mesma persona que a monta, sí. Ou xa ten o recorrido... Claro, xa se coñecen un outro. Sí, xa se conocen, entonces teñen todo moi controlado. Creo que tamén hai uns anos, pois, houbera, non sei agora como está a cousa, que houbera unha recollida de firmas para que non seguira a festa, porque decían, bueno, que non se trata ben os animais. Que podemos decir disso? Sí, deso de momento non nos chegou. Nos preguntamos a este Xacobo, este tal, ele dixo, bueno, que de momento que estamos tamén un pouco preocupados, porque sí, porque pode surgir, entendes? Pode surgir, que teas todo ali preparado e que veñan de nós, está... En outros sitios creo que tuveron bastantes problemas. Home, nós de momento nadie nos notificou nada, ni nada. Este Xacobo dixo que el que de momento tampouco sabía nada. Bueno, estamos así, porque, cuidado, se veñen e non la paran, pois é un problema, sabes? Supoño que non a pararían no mismo día, supoño. Sí, seguramente, eu supoño que sí. Vendría Galicia, pois pararían, pero de momento nós, o ano pasado non tuvemos ningún problema. Ele encárgase de todo, trae os cascos por jinetes, ele trae todo, e nunca nos dixo, oye, isto, cuidado, que pode suspender ou iso, non. Os animais, supoño que están ben tratados, que non se fai mal, non? Además, ele teñe microchip todos, o sea, que ele trae controlos con microchip e con todo, o sea, están tratados, vamos, está prohibido xa tocar aos animales, porque antiguamente creo que eso era un pouco violento, con pavos e con esas cousas. Supoño que non se pode facer. Non, eso está, vamos, eso xa temos nós máis que prohibido. Non, sin tocarlle, os animales sin tocarlle para nada. Estes burros fariñeiros son algunha clase especial de burro que está máis protegida ou algo, non? Non, eso hai de todo. Protegido, eu creo que non están protegidos, o sea, están protegidos pero non. Sí, porque o burro en xeral creo que está bastante en perigo de Sí, extinción. Home, aquí, antes non viñan esta xente de fora con eles, que habíos na parroquia, porque, claro, traballarían as terras moitos con eles, pero agora aí quedan 2 ou 3 solos, non hai máis. En toda a parroquia, sí, 2 ou 3, non hai máis. Con esos, xa che digo, esos que teñen todo moi controlado, e depois ven ese señor que os trae. Bueno, pois hai outro señor de Ribaduña que tamén trae a veces. O ano pasado veu, non sabemos se ven. Aparecen, si este de padrón si que temos que chamar. Depois aparecen ao mellor un de Ribaduña, outro de Meis, outro que ten 2 ou 3 e traenos para aí. E cal é o premio? O premio son 250 euros para o primeiro, 150 para o segundo e 100 para o terceiro. Despois é unha casa comercial de Moraña que nos dá pienso, e damos un saco de pienso e ese é o trofeo do diñeiro para... Sí, hai...
xa leva moitos anos dándonos pienso, e vamos, ben, sí. E canta xente suele participar no que é a carreira? En cada, masculino, ao mellor 10 ou 12, En cada categoría? Sí, en cada categoría, sí, 10 ou 12. O ano pasado non, había moitos máis, pero xa non tiñamos nin cascos, nin tiñamos, tuvo que ser xa o xusto, o límite, o límite. Por xente iría moitísimo máis, pero bueno, tampouco non hai que aglomerar moito, porque senón é tamén un problema, cada vez é máis peligroso aínda. Unha caída ou que eso. Moi peligroso. Sí, e na comisión non sei se organizan algún outro tipo de evento ou isto é o máis grande que organizan? Sí, pois hai ali a subida ao pau, hai actividades así dos rapaces a reírse, bueno, como xogos tradicionais ou cosas desas, non? Pero dentro da mesma festa de San Roque. Sí, dentro da mesma festa. Todo iso o lunes, o sea, o lunes, por iso digo que é o día clave. É o día que recomendamos ir, non? Sí, o día que recomendamos ir. Pero bueno, é un día de moito, para a comisión é un problema, moi estrés. É o día que máis medo lle temos. Sí, claro, porque aparte de que poida pasar calquer cousa, porque hai moita xente, entendes? Pode, eso. Despois o resto dos días vas máis tranquilo, cousas xa, a misa, as procesións, esas cousas, bueno, eso xa, a la cura se encarga tamén de colaborar, que por cierto, pórtase moi ben, sí, moi ben, bueno, moi ben. Botai 12 ou 13 días entre a novena e os días da festa, cando lle, mira, que vamos a... No, bastante tendes como facer a festa, unha persona excelente, moi ben, moi ben. Sí. E algunha outra festa así no ano que sexa... Ali non, bueno, despois hai as patronales que son en San Miguel, na iglesia, pero non. Aí en San Roque... Que vos encarguedes vos? Non. San Roque xa vos chega, suposo, non? Sí, chega. Xa che digo, chega porque ademais estamos bastante entrados en anos, que non, agora non estamos nós para moitas cousas desas, pero bueno, alguén ten que facer algo. Claro, supoña que sería que lles daría pena que se perdera. Claro, por eso, oye, queríamos que a xuventud colaborara un pouco e que... E hai algunha canteira que vexa usted que se mova para recoller? Sí, a ver, estes chavales do fútbol están bastante animados, seguro que se non a deixan caer, seguro que non. Seguro, porque además teñen bastante, gustalle actividades e cousas desas, que móvense moito, pero bueno, esperemos que se animen, nos estamos a ver si... Bueno, pero de momento ustedes teñen idea de continuar. Sí, de momento, de momento sí. Bueno, isto vai cada 4 anos, é como unha legislatura, pero bueno, a ver si ao chegar aos 4 anos ven alguén e digo, deixádenos os libros que nos encargamos, non? Eso esperamos. E para este ano, xa me di que o luns que hai moita xente, que lle teñen un pouco de medo porque se xente moita xente, entón animamos a que a xente vaya máis ou xa estaría? Sí, a xente que veña, nós este ano xa che digo, vamos a intentar tamén cara a policía local de Vilanova, eso que se controlen un pouco. Claro, porque me dicía que ano pasado que casi se lleváis das mans, por que? Claro, porque moita xente, poucos medios para controlar, poucos medios, a ver, tiñemos que deixar ali unha ambulancia, que este ano si xa estamos en contacto con os das ambulancias, a ver se nos poden poñer ali solamente unhas horas polo que poida pasar. Claro, que a policía veña ali tamén a controlar un pouco, sempre pode pasar algo, xa ves, pasan por aí noutros sitios os problemas que hai, entón nós estamos así tamén un pouco medrosos a eso. Pero supoño que o Concello tamén colabora, non? Sí, o Concello, a Diputación tamén, o Concello e a Diputación colaboran, vamos, co Concello vamos falar a máis coa local para que nos vayan ali, que xa nos danos as vallas, danos todos para proteger un pouco o recinto, non? Pero a local tamén nos bota unha man a ver esas cousas, que eso é... Claro, que aparte son animais que tampouco sabes como van a reaccionar, claro, no momento dado, que se poden asustar ou que poden escapar. Sí, calquer cousa. Nunca pasou nada. Nunca pasou, home, eu non recordo que pasara nunca nada. Si recordo uns anos atrás que unha chica rompeu un brazo, algo así. Bueno, accidentes pode pasar. Sí, hai seguro, pero romper un brazo é unha cousa, pero así como rompes un brazo, pode romper a cabeza, pode pasar. Entonces hai que prevenir eso moi ben por medo. O sea que ahora o mes que queda no medio vai ser de traballo duro, non? Sí, traballo duro. Ahora non hai descanso. Ahora xa entre publicidade, entre pedir, entre unhas cousas, temos faena. Sí, moita faena. Por eso empezamos con antelación, porque isto fai falta o tempo. E cando fixeron en 20 días, como fixeron para facelo en 20 días? Aquilo foi unha cousa... Non sei como podemos facer, cando a persona en mes e medio e le damos apurando. En 20 días, eso foi, éramos os mismos, o sea, había 2 membros máis que este ano non están. Eso foi...
Eu non me entendo como podemos facer en 20 días. É verdade. De verdade, foi en 20 días. Sí, sí. Bueno, pero moito foi porque sonábase, non hai, este ano non hai, Claro, este ano xente non hai. igual, Entón a polo xente, medo. casi todo o mundo colaborou. O sea, había xente que se traía o dinheiro a casa, non me que pedir. Sí, sí. O sea, bueno, ese ano os veciños, bueno, debía ser co susto que non había, isto vamos a... E ben, ben. Bueno, pois esperamos que este ano vaya ben tamén, que Eso saia todo ben. esperamos, nós facemos todo o que podemos, que eso, podíamos, si tal, queríamos facer moito máis, pero... Que lle gustaría facer, se houbera posibilidade? A mellor orquestas mellores, ou facer outro, cambiar un pouco, a parte das burras, outras cousas, outras actividades, pero é complicado. Fai falta máis xente. Máis xente, claro, xa, isto creo que xa estamos no límite, entonces non, é difícil. Bueno, pois animamos desde aquí a que xente nova tamén se una para facer cousas diferentes. Cousas diferentes e cousas, eso, por cambiar un pouco de, o sea, o das burras, eso é imposible sacarlo, porque se o sacas, entonces acabouse todo. Entre outras actividades, outros xogos, outras cousas un pouco máis modernas, ou máis, que atrae máis aos rapaces, máis... A ver o que pasa. A ver se vai unindo xente. A ver se tal. Que saia ben a deste ano. Exactamente. E a seguir adiante. Dalle gracias aos veciños e a máis ás casas comerciales, que nos axudan moito. E nada máis, nos estaremos aquí hasta que veña o suplente, hasta que veña o relevo. Bueno, pois moi ben, moitísimas gracias, Amadeo, por vir xata aquí. A vos, nada. E que saia todo ben. Aquí alistamos porque faga falta. Perfecto. Moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí. Vale. E vemos na Pastor está, o secretario está, el soleu dos papeles. Él está aí, está detrás das cámaras apuntando. Él está observando. Veo a facer a compañía. Exactamente. Hasta a próxima entrevista.